En que consiste o teu traballo aquí no Reino Unido? Pois consiste en axudar as empresas galegas a facer negocios con empresas británicas e a promocionar Galicia dentro do mundo dos negocios. Que clase de produtos promocionais? Pois axudamos a, todo tipo de produtos, axudamos a todas as empresas galegas en todos os sectores, pois desde naval, enxeñería, metal, alimentación, textil, todo o que Galicia poda ofrecer, pois axudamos aquí as empresas. E cal foi a túa mellor experiencia laboral, así como... A miña mellor experiencia laboral en Así como a que nos contaches, non? Como a de Xapón? Bueno, pois a de Xapón, eu estive en Xapón de analista de mercado tamén facendo este traballo, sen lugar a dúbidas foi a mellor experiencia. A vida é por haber, é un país totalmente diferente, é un mercado moi complexo, é un mercado que me axudou moito a poder desarrollar agora a labor que estou facendo aquí. Bueno, pois moitas gracias.